Como dicía eu antes, comezamos co fútbol galego, neste caso, coa terceira. Pois estes foron os marcadores da 11ª xornada de Liga na terceira galega, xornada que non se puido completar pola suspensión, polo aprazamento dese Bergantiños Somozas por un positivo no conxunto visitante, partido que se disputará o vindeiro 3 de xaneiro. O resto son resultados definitivos e foron estes. No Grupo Norte, Estudiantil 1, Fisterra 1, Fabril 3, Viveiro 0, As Pontes 1, Pallosaco 1, Racing Vilalbés 2, Silva 0 e Arzúa 1, Polvorín 2. No Grupo Sur temos estes marcadores: Ribadumia 0, Arenteiro 3, Rápido de Bouzas 2, Ourense Club de Fútbol 1, Pontellas 1, Choco 0, Barco 1, Atios 1, Unión Deportiva Ourense 2, Estradense 1 e Alondras 0, Arousa 0. Como temos un departamento de produción impresionante, nesta xornada temos todos os resumos da terceira galega, todos os partidos disputados. Tiveron que agardar, iso sí, a que non estivera Gustavo Varela. Mira que son as cousas. Gustavo, que está hoxe na casa, vaya, o sea, hoxe están todos os partidos. Pois sí, están todos os partidos, que vos parece? Pues magnífico, porque vamos a poder dedicado a Gustavo Varela. Dedicados a Gustavo. E a Ramón Castaño, o noso produtor. Bueno, pois vemos o resumo do primeiro dos partidos. Esa vitoria do Fabril por 3-0 ante o Viveiro. Este, se non estuvera, non pasaba nada. Como é, estilo. Un partido no que hubo varios fabrilistas destacados, Adri Castro, Raico, sobre todo, bueno, e que se resolveu despois do primeiro gol que víamos de Adri, logo este penalti que provoca o propio Raico e que transforma é un gol máis del. Agora mesmo, on fire, algúns fabrilistas. Sí, fai cousa dunha semana e media entrevistaba eu a Juan Carlos Valerón para a radio, dicíame que notaba que o equipo pois, lle faltaban esas 2-3 vitorias consecutivas para que os rapaces colleran confianza e tiveran a tranquilidade necesaria no campo. E o certo que no primeiro tempo deste partido así foi, vimos un Fabril coas ideas moi claras, moi superior ao Viveiro. Xa foi neses primeiros 45 minutos cando asinou eses 3 tantos que selaron esa terceira vitoria consecutiva. E tío, dicías, Óscar, hai varios nomes propios que están destacando, é o caso de Raico, que neste partido... Que por certo, falaba Valerón de que é unha mágoa que non poida alternar primeiro equipo o filial por tema de idade. Sí, porque está a destacar moitísimo este ano. Neste partido pois, dou unha asistencia e firmou 2 goles, e o certo que está a moi bo nivel, igual que outros como Adri Castro ou Diego Villares. Pois temos o Fabril na terceira praza da táboa clasificatoria, o Viveiro na sétima, e pasamos a ver o acontecido neste Racing Vilalbés Silva con triunfo local por 2-0. Eu creo que Raico este ano vai debutar no primeiro. Acabará debutando, non? Estou convencido. Pois estamos a ver o acontecido neste encontro no que o Racing Vilalbés conseguiu adiantarse no marcador grazas a ese disparo de Santi Gegunde, xusto antes de chegar o partido ao tempo de lecer, así que un gol deses chamados psicolóxicos. 6 goles leva Santi Gegunde, unha verdadeira pasada. Pois aquí unha boa intervención de Adrián Ríos, o guardameta titular hoxe no Silva, un Silva que a verdade que non se prodigou demasiado en ataque, e o Racing Vilalbés que, como vemos, gozou de máis oportunidades para intentar incluso incrementar esa renda. Javi Varela con ese remate de cabeza, por exemplo, e imos ver o segundo tanto do partido. Aí, de 9 puro, vai a aparecer para aproveitar ese rexeitamento Diego Muiña. Que é central. Por iso digo que de 9 puro, aí aparece, mira. Xa se ve pola envergadura, Sí, un Vilalbés que bueno, que o cuarto equipo que estará un pouco aí pelexando por estar entre ese grupo de cabeza, non? Pois sí, señor, de momento cuarto clasificado, o Silva, bueno, pelexando aí no grupo medio baixo, na oitava praza con 11 puntos, aínda queda bastante temporada por diante, e os equipos, bueno, pois cada un co seu obxectivo. Imos coa vitoria do Polvorín a domicilio ante Arzúa, equipos que están moi igualados na táboa, quinto e sexto respectivamente. O primeiro gol do partido para o Polvorín chegaría despois desa primeira oportunidade que víamos de Cristian, e aí o temos, case non o vemos, pero sí, o balón entrando na portería para ese minuto 34-0 a un gol do propio Cristian.
E igual que Santi Gegunde, que dicía antes Timi que leva 6 goles, pois Cristian leva tamén outros 6. Un dianteiro que este ano se está destapando con moitos goles, cando habitualmente pois non solía estar pois nesas cifras. E marcaralle 4 ao Viveiro. Efectivamente. É un polvorín que lle faltan por xogar varios partidos. Sí, sí. 3 partidos menos ten o Polverín. O Arzúa lograba empatar con ese gol de Brais Pedreira. Partido no que se producía a expulsión de Nico no minuto 67 de encontro nesa acción. E mal e a todo, o Polvorín acabaría conseguindo a vitoria grazas a un gol de Diego Muiña. De Manu Morais. Ah, perdón, de Morais. Muiña e do Vilalbés. Morais, efectivamente, non, estaba eu agora, tiña aquí os Trabucados. as notas trabucadas. Muiña de centralo se marcou varios goles. Sí. Marcou, pero non tantos. Non tanto. E finalmente, bueno, pois o partido acababa con ese triunfo do Polvorín por 1-2. Mais encontros desta xornada. Imos ata o poboado para ver o acontecido neste Aspontes Pallosaco, partido que terminou con empate a 1. Equipos da zona baixa da clasificación. Despois deste encontro, Aspontes suma 9 puntos e o Pallosaco 5. Están moi abaixo. Pallosaco que gozou de máis ocasións que Aspontes e con un gran Josiño que ten ese último pase que fai todas inicia todas as contras do equipo. Pois nesa acción de penalti a chegar o primeiro tanto do partido, minuto 54. Pois a repetida acción e a entrada parece penalti, claro. A pena máxima transformada por Mitogo. Asustadiño o Pau. O empate para o conxunto visitante, poderío no remate de cabeza de Jesús. Minuto 63 de partido. Gol importante para o Pallosaco non por sumar un punto, senón por evitar que o seu rival aumentara esa diferencia, sobre todo nesa pelexa que están mantendo os equipos de abaixo. Vemos como Aspontes estivo moi preto de adiantarse de novo no marcador e aquí outra vez o Ferro evita o gol neste caso do Pallosaco. Se chega a ser gol, este é un golazo, Que ben o fai. Porque o fai adrede aí. Ten un moi bo disparo dende media distancia Iván Amor, que era aí o autor dese disparo. Pois o partido que xa vimos que puido ter máis goles acababa con ese empate a 1. Máis encontros dese grupo norte, neste caso o que enfrontaba o Estudiantil e o Fisterra e que tamén acabou con empate a 1. O Estudiantil que ocupa a última praza da clasificación. Volvía despois dun ano o porteiro do Fisterra. Efectivamente, sí. Víamos eses dous para dos. Iván Bouzón, unha lesión moi grave de xeonllo e reaparecía neste partido, quizáis o máis celebrado por parte do Fisterra, a máis do punto conseguido. Sempre compite este Fisterra de Jaime Sánchez, a veces soa como atópico, pero é que é certo, dun recén ascendido ten unha puntuación xa considerable e está a competir moi ben en cada xornada. Tivo moitas oportunidades no partido de hoxe. Pois de penalti Juan de Dora facía o gol do Fisterra, pero o Estudiantil na reta final do encontro acabaría empatando. Logo do tanto de Trapero. Vimos moitos goles tamén a balón parado nesta xornada. Bueno, pois entramos xa de cheo no Grupo Sur, un Grupo Sur no que temos cambio de líder porque o Arousa non pasou do empate neste desplazamento ante o Alondras. Este foi un partido de playoff, Dous equipos moi ben traballados, tanto por Xurxo como por Rafa Sáez, e un Alondras que, curiosamente, nesta acción pudo decantar o partido, porque tivo 5 minutos de unha falta, un balón parado e esta xogada que lle pudo dar a vitoria, non? E despois, con un xogador menos, apretou o Arousa, non? O Arousa que vai quedar con 23 puntos, 5 de vantaxe sobre o Alondras. Moi importante este partido nesa zona alta da táboa clasificatoria. E o que se aproveitou dese resultado para conseguir o liderado do grupo pois foi o Arenteiro, que gañou con claridade a súa visita ao Ribadumia por 0-3. Un Arenteiro que xunto co Bergantiños
é o único equipo da terceira galega que ainda non perdeu. Son eses dous únicos equipos, un en cada grupo. Encontro que se resolveu na segunda metade. Con este golazo. Este é un auténtico golazo, non o perdan. Conducción e remate fantástico por parte de Javi Pazos. Que tamén leva 6 goles. O igual que Santi Gegunde E Cristian. Pois esta xogada no minuto 2 dese segundo tempo abría o marcador e despois o Arenteiro conseguiu aumentar a súa vantaxe grazas primeiro o gol de Sila e o posterior de Johnny. Non é para poñerlle ningún pero ao Arenteiro, que creo que ten moi bo equipo, pero tamén non é menos certo que o Ribaduña tamén xogou un partido de Copa e non teñen plantilla como os de primeira que poden... Se os pagan os equipos máis grandes, que non será nos conxuntos da terceira. Vemos como puido haber máis goles tamén aquí, con ese disparo potentísimo ao Ferro. E decía que o Arenteiro a mí me parece que ten un moi bo equipo e que vai a estar aí pelexando polo primeiro posto. Sí, sen dúbida. Máis encontros do Grupo Sur, neste caso que enfrontaba a Unión Deportiva Ourense e o Estradense, partido que terminou con triunfo local por 2-1. Os dous tantos do Ourense, da Unión Deportiva Ourense, conseguidos por Amin. O primeiro de penalti. Aquí vemos a transformación. Vamos a ver lanzamentos de penalti con moita calidade, que ninguén tira a romper. É un estadio do Couto que entre semana tamén tivo o partido da Copa do Rei, co cal o céspede sempre se ve perxudicado e máis nunha época de choiva. Que ben resolveu tamén aquí a min nación do segundo tanto. E posteriormente, con ese precioso lanzamento de falta, Víctor recortaría as diferenzas para o Estradense. Dos equipos que están igualados a 13 puntos, tamén zona medio-baixa, así que tamén era moi importante ese partido. Este foi o equipo que xogou a Copa. Sí. Que a mí me sorprendeu. Creo que este xogador para min é de outra categoría, Borja Domingo. Bueno, teñen xogadores como Guadí, Yeren, Lebrín ou algo así, que me parece que son xogadores de outra categoría. O pasou mal o Bouzas, e despois con un menos, curiosamente. Que foi un partido moi extraño. Moi extraño, Foi sí, todo, sobre todo no primeiro tempo, vimos como o Ourense Clube de Fútbol puido aumentar esa vantaxe, como ti decías con ese xogador, con Borja. Sí. Despois chegaría o primeiro dos penaltis sinalados no partido. Parece fora da área, non? Que estaba aí no límite. Pero bueno, por si acaso Carlitos o fallou. Dixo, bueno, como non estaba moi claro, vou lanzalo fora. Así que errou o lanzamento da pena máxima. Despois tería outra oportunidade. Antes vemos o que foi o gol do empate. E curiosamente, con un menos, cando despois expulsan a Pablo Lede, o Bouzas atopou un millor camiño. É verdad que iban gañando, pero se xuntaron un poquinho máis e ainda que tuvo algunha ocasión o Ourense, creo que... Pero moi poucas, Sí, pero creo que sí, que estuvo moi ben o Bouzas. Sí. Esta acción da expulsión, tiña xa un cartón Pablo Lede, sacas en permiso do árbitro, segundo cartón amarelo e vermello. Estamos a falar do minuto 41. Pero que son as cousas do fútbol, nesa mesma falta chegaría outro penalti. Este sí que parece máis claro, de feito Timi está dicindo sí. E Carlitos neste caso dixo, bueno, pois agora sí que vou marcar, porque tivo a personalidade suficiente para repetir como lanzador e marcar así de ben. Minuto 44 desa primeira metade, e o que fixo moi ben o Rápido foi evitar que o seu rival tivese oportunidades demasiado claras no segundo tempo. Algunhas sí, esta foi a única de verdadeira entidade de Víctor Sanchís, que rematou o Longueiro. Pois a veces os equipos con estas situacións atopan un pouco a súa idea de xogo, non? A mellor o Bouzas pasa un pouco por eso, por estar xuntiños, porque sempre foi un equipo que no seu campo foi moi difícil de batir e non tuvo un inicio moi bo o Bouzas, non? Bueno, pois con ese sufrimento por xogar tantos minutos cun menos e con esas poucas oportunidades que vemos do seu rival na segunda metade, acababa o partido co triunfo local. Máis encontros, estamos xa, bueno, quédanos por ver dous. Este é o que disputaron o Barco e o Atios, e que acabou con empate a 1.
Barco que ocupa a cuarta praza da zona da táboa clasificatoria, o Atios é 10º. Bueno, un partido que resultou moi igualado e que acabou con ese empate no marcador. Estación moi longa de ataque que acababa con ese remate durísimo de Óscar para inaugurar o marcador no minuto 60. Pero os partidos non acaban ata que asubía o árbitro en tempo engadido. Acabaría chegando o gol do empate para o Atios, un gol de Manuel Vilán, que por suposto ten moito valor para o conxunto visitante neste caso, aí o vemos. Que ben saben os goles de última hora, E que reforzo anímico supoñen sempre. Sí. Pois aí está o remate e, por suposto, o golpe para o Barco que se vía xa cos 3 puntos no peto. Tres puntos que sí que conseguiu o Pontellas e tamén neste caso cun gol a última hora, derrotando o Choco por 1-0. Primeira vitoria da temporada para o Pontellas. Así que neste caso, pois máis alegría incluso. Vemos as oportunidades que se producían no partido que se resolveu, pois iso, un solitario gol. Sabemos que puido haber máis. Sí. É que, de feito, a min coincidiume tamén de facerlle un partido a Pontellas, fai pouco contra o Ribadumia, e chamoume muitísimo a atención Aarón Puente, o porteiro do Pontellas, porque é boísimo, ten moi bons reflexos. Que finalización aquí de Nando, un golazo, un auténtico golazo. Hai que recuperar estos dos mellores goles da... Sí, reclamaba outro día Milucho. Eu creo que están facendo uns goles e que nesta xornada hubo moitos, espectaculares. Hubo moi cabipazos, este tamén foi moi bonito. Estaba Milucho outro día na retransmisión do partido entre o Pontevedra e o Cartaxena, que iba polos campos e que a xente lle reclamaba que volvesen esos goles. Marcámoslo como propósito pro ano novo. Sí, para mí. Perfecto. A mí eu estou de acordo con Milucho, con Mosque, con todo. Fantástico. Imos repasar como están as clasificacións nos dos grupos da terceira. Aí temos ese grupo, bueno, subgrupo A, prefiro chamalo Grupo Norte, non queda así como máis mellor, digámoslo así. Somozas e Bergantiños, os dous con 23 puntos, neste caso, bueno, hai que ter en conta encontros que quedan aínda aprazados, e o Bergantiños ten 2 partidos menos, o Somozas 1. Bueno, aí está a cousa, 23 puntos para os dous, o Fabril e o Racing Vilalbés a 5 puntos, tamén neste caso, co Vilalbés un partido menos, o Fabril non, despois o Polvorín con 16, o Arzúa aparece con 13 os mesmos que o Viveiro, o Silva con 11 puntos, o Fisterra e as Pontes con 9, vai o Saco con 5 e pecha a táboa o Estudiantil con 4. Aquí neste grupo o equipo que leva menos partidos é o Polvorín, que ten 3 pendentes. Imos coa clasificación do Grupo Sur, na que están en cabeza, como vemos, o Arenteiro, novo líder, e a Arousa, os dous, con 23 puntos. O Alondras ten 18 con 15, Barco e Ribadumia. O Choco un partido menos e 14 puntos. Un máis que teñen Ourense Club de Fútbol, Estradense e Unión Deportiva Ourense. O Atios tamén ten un partido menos, 11 puntos. Os mesmos que o Rápido de Bouzas e pecha a Pontellas, malia o seu triunfo, como dicía Rocío, o primeiro desta liga, segue como pecha Cancelas con só 5 puntos.